O Bloque Nacionalista Galego vimos de ter constancia de actuacións que entendemos se derivan das obras do barrio do Cura e que afectan de maneira grave a dous elementos patrimoniais de enorme valor como son a Fonte da Barroca e o lavadoiro anexo na rúa Poboadores. Como se pode comprobar nas imaxes, a fonte presenta algúns desperfectos e estamos a falar da fonte máis antiga da nosa cidade, un elemento que, segundo a ficha de protección do propio PEPRI do Casco Vello, ten un interese histórico alto e no que están prohibidas alteracións dos elementos protexidos. No entanto, o feito máis preocupante e grave é o desmantelamento completo do lavadoiro de Poboadores, que conta tamén cun interese histórico alto e un interese arquitectónico medio segundo o PEPRI, sendo ademais unha peza singular. Tal e como se pode comprobar na imaxe, vemos como non queda nin rastro do lavadoiro na súa localización e observamos tamén con enorme preocupación a presenza de entullos na súa base que nos alertan do risco de que se teñan producido danos nas pezas retiradas. Diante desta situación e da opacidade coa que se perpetrou esta actuación, o BNG imos dirixirnos de inmediato á Consellería de Patrimonio Histórico que dirixe a tenenta alcalde Carmela Silva para exixir explicacións. O Goberno Municipal de Abel Caballero ten que aclarar se esta retirada conta ou non coas autorizacións preceptivas e se foi realizada atendendo a normativa de protección patrimonial e baixo supervisión municipal. E o máis importante, vamos demandar que se explique onde están as pezas retiradas e cal é a previsión para a súa completa reposición. Sería unha verdadeira aberración que as obras dunha nova urbanización VIP no barrio do Cura poñan en risco elementos tan valiosos do patrimonio histórico da nosa cidade.